Rubiano e a Portos Apostoli amplían a súa unión ata 2027. O ala de Santiago afronta este desafío coa ilusión intacta e as gañas de seguir escribindo a historia do club. Inverno movido nos despachos do Noia Portos Apostoli, ademais de incorporar a disciplina branca a Guilima e Monteros no mercado invernal, o club ven datar por unha campaña máis a un dos seus xogadores máis destacados, Rubí. O ala de Santiago e o Portos Apostoli acordaron a súa prolongación de contrato ata xuño de 2027, polo que cumprirá o seu terceiro curso no club, ao que chegou no 2024 procedente do Movistar Inter. Vai ser a miña terceira temporada aquí no club, dende que cheguei notei que isto era como unha familia, tratáronme excepcionalmente ben desde o primeiro minuto e espero que así sexa e eles teñan o mesmo sentimento hacia min. Polo momento vestiu a camiseta do Noia en 45 partidos oficiais, sendo un referente dentro e fora da pista, papel que destacou o club a hora de dar o paso de contar con Rubí unha campaña máis. De todos os que valora un xogador, ter esa responsabilidade, que te sintas valorado dentro dun club, sempre é moi importante. Creo que é anecdótico o brazalete, pero sí que sentirse respaldado polo club é moi importante neste caso para min. E afronta esta temporada extra vestindo de branco con moita ilusión. Estramos cada día para estar nas mellores condicións posibles, eu na casa trato de facer o mesmo, creo que compartir tamén con moita xente nova ao vestuario faime ter esa ilusión ao máximo e espero contaxalos a eu a eles de toda a experiencia, as ganas e moitos valores que creo transmitir ao grupo tamén. Dende que forma parte do Portos Apostoli, viviu case 2 temporadas moi diferentes entre sí. O ano pasado foi moito sufrimento durante o ano, pero foi unha das maiores alegrías que levei no fútbol sala por como terminou a historia. Este ano, pois, todo o contrario, non? Creo que estamos facendo unha gran temporada, somos bastante regulares e queremos seguir cumplindo obxectivos, non? Tanto na Liga como na Copa del Rei e, por suposto, tamén na Copa Galicia. Neste tempo que leva defendendo os intereses do Noia na pista, anotou 9 goles e levantou unha Copa Galicia, sendo tamén fundamental na consecución da permanencia na primeira división da pasada campaña.